Moi boas, estamos a piques de comezar unha nova edición de Orixe e Calidade. Esta semana estivemos na entrega dos premios aos gañadores da Cata das Anadas Rías Baixas. Tamén asistimos á celebración do primeiro aniversario da revista La Alacena Roja, especializada en enogastronomía e en viaxes. E agora que se achega o Nadal, falaremos de escumosos. Todo isto e máis nun sin tres. Comezamos. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos, cuando gana nuestro equipo, cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación para o control da iesca na viña, Fertimón Yesclip. Todo para utilizar en mestura dos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da iesca. Se a iesca é un problema, solucionao con Fertimón Yesclip. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. O saber da tradición. O esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos viños de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. Que son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. O Parador do Albariño de Cambados acolleu este martes a entrega dos premios aos 51 gañadores da Cata das Anadas 2014. O certame celebrouse a finais de novembro no Hotel Villarreal, en Madrid, e contou coa colaboración da Unión Española de Catadores. 51 viños de Rías Baixas foron premiados na quinta edición da Cata das Anadas. O martes, no Parador de Cambados, os adegueiros elaboradores recollían os galardóns nas categorías colleita de prata, ouro e a máxima, a gran colleita de ouro. Entre os destacados, viños das grandes cooperativas da denominación, pero tamén outros de autor. Unha mostra, en definitiva, da gran capacidade de garda que teñen os viños da DEO. Esta cata es un acto promocional. En primer lugar, concepto de acto promocional, porque es muy importante para nosotros y que intenta dar un valor añadido a los ya bien conocidos de nuestros vinos. Pretendemos mostrar cómo nuestros vinos son capaces de envejecer, no solo con dignidad, sino incluso mejorando las prestaciones de la primera juventud de los vinos. 3 dos 4 Rías Baixas máis antigos premiados na Cata das Anadas 2014 recibiron precisamente as maiores honras. Nora da Neve, de Adegas Viñanora, Laval Lías, de Adegas Laval e o Albariño Viña Blanca del Salnés, da empresa homónima, recibiron do xurado unha cualificación superior aos 92 puntos, é dicir, a máxima distinción, a gran colleita de ouro. E os 3 elaboracións do 2007.
A outra das máis antigas da que falábamos, tamén do 2007, recibiu o Premio de Ouro, foi Terras del Antaño, de Viñacartín. Una cata como esta no es fácil ni para los vinos ni para los catadores, y los que están aquí lo podrán corroborar, porque coexisten en la cata vinos de distintas añadas, vinos de distintas elaboraciones, y además es una cata a ciegas, con lo cual en principio el catador no sabe si está catando un vino del 2005, del 2007, del 2009, y lo que tiene que hacer es valorar intrínsecamente su calidad, prescindiendo de cualquier otra información que pueda tener. Lo que pretendíamos, por lo tanto, era, como dije antes, poner en valor los vinos de añada y no encontrar el mejor de los vinos presentes en la sala. 50 adegas da denominación presentaron en total 95 mostras de viño ao certame que se celebrou o 27 do pasado mes de novembro no Hotel Villarreal de Madrid. Por primeira vez nos seus 5 anos de historia, a cata realizouse na capital española e contou coa colaboración da Unión Española de Catadores. As elaboracións avaliadas polo xurado comprenderon dende a nada do 2005 ata do 2012. Os exames desenvolveronse pola mañá. Pola tarde, a xornada completouse cun túnel do viño no que promove as elaboracións participantes entre os profesionais do sector. Todos los invitados eran profesionales y quiero destacar la presencia, para nosotros muy importante, de los alumnos de la Escuela de Sumilleres de la Cámara de Comercio de Madrid, que no son estudiantes, sino profesionales que trabajan, la mayoría de ellos, en restaurantes de nivel de Madrid y de otros puntos de España. Con esto, por lo tanto, hicimos una aproximación más al sector profesional del servicio del vino. Y excuso decir que durante el túnel del vino el ambiente que se respiraba en la sala era de satisfacción enorme, porque la gente demostraba cómo nuestros vinos estaban no solamente dando la talla esperada, sino que estaban muy por encima de lo que la gente pensaba que podían ser los vinos de Rías Baixas de envejecidos o de añada, ¿no? Unha promoción que leva máis da metade dos esforzos económicos do Consello Regulador e que, segundo o seu presidente, non só está a dar froitos, senón que pode dar moitos máis, posto que Rías Baixas, di Juan Gil, ten un futuro prometedor. La denominación de origen Rías Baixas invierte anualmente alrededor del 60% de su presupuesto en promoción. Les voy a decir más todavía. Invierte en promoción una cifra equivalente a los fondos que aporta el sector a través de las cuotas del vino y del viñedo. Lo que quiere decir que invierte todo lo que recibe del sector. Y eso es uno de los secretos de nuestro éxito, la promoción. Además, somos capaces de, a través de ayudas públicas y demás, de conseguir fondos para el funcionamiento ordinario del Consejo Regulador, gastos de personal, gastos de control, etcétera. Pero lo más importante es que lo que el sector invierte a través de las cuotas en el Consejo Regulador se invierte todo en promoción. 15 elaboracións das presentadas ao certame obtiveron entre 82 e 85 puntos, o que lles valeu recibir a distinción de prata. Aínda que a categoría na que atopamos máis premiados é a de ouro, con 30 Rías Baixas que lograron anotarse cualificacións de entre 85 e 92 puntos. As marcas excelentes debían superar o exame máis difícil, pasar dos 92 puntos que permitían acceder á gran colleita de ouro. A parte das 3 xa citadas, fixeronse con este título outros 3 viños: Arabo 2010 de Beiraaral, Lagar de Costa 2009 da adega Dolores Fontán Limeses e Tricó 2010 da Compañía de Viños Tricó. Estou segura de que a decisión non debeu de ser doada. Eu, desde logo, non me quixera ver no papel de decidir se un viño excelente é aínda máis excelente que o seguinte ou que o anterior. Por iso, quero dar os meus parabéns a todos, aos que obtuveron o diploma e aos que quedaron nas portas de obtelo, porque o que é perder aquí non perdeu ninguén. 27 expertos compuxeron esta edición o panel de cata que seleccionou as elaboracións, 8 do panel do Consello Regulador e 19 externos. Entre eles, 6 xornalistas especializados en viños, 4 responsables de compra de diferentes empresas e 6 recoñecidos sumilleres. Y son actos como este que celebramos estos días lo que permite que los vinos de la denominación de origen Rías Baixas estén hoy presentes en los mercados, con un volumen de ventas todavía, y esperemos que durante mucho tiempo, creciente. Lo cual quiere decir que pese a las dificultades de todo tipo que están surgiendo día a día y a cada paso, y pese a algunas, lo voy a decir así de claro, voces agoreras que se oyen de vez en cuando,
Si no cometemos errores de bulto, el sector vitivinícola de las Rías Baixas tiene futuro, y es lo que tenemos que pensar todos y seguir apostando día a día por el futuro de Rías Baixas. No 2016, dentro de 2 anos, chegará a 6ª edición da Cata das Anadas, unha nova ocasión de demostrar a excelencia e a evolución dos viños da denominación de orixe en Rías Baixas. Continuamos coa colleitaranzas do 2010. Adega... ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Os escumosos de Rías Baixas aumentan en produción e amósanse como unha saída comercial cada vez máis atractiva para as adegas da denominación. Da acollida e do potencial destes viños con burbullas falamos no seguinte bloque de reportaxes no que tamén asistimos á celebración do primeiro aniversario de la Alacena Roja. O Consello Regulador da Denominación de Orixe en Rías Baixas cualificou o ano pasado 60.000 litros de viños escumosos e este calculan superar os 100.000. Unha mostra do paso acelerado co que está a medrar a produción destas elaboracións con burbullas entre as adegas da DO e que o consumo de escumosos está en alza, tanto en España como no resto do mundo. Si algo está creciendo en España en el consumo de vino son precisamente los espumosos, y no solo en España, sino en todo el mundo. Por eso la denominación de origen Rías Baixas no tiene más remedio, y con mucho gusto lo hace, que apostar por los espumosos de Rías Baixas, porque creemos y esperamos que supongan un nicho de consumo importante para nuestra producción. Nicho de mercado que están a ver moitas adegas da denominación. Recoñece Juan Gil que é un camiño no que hai moito que traballar e a competencia é elevada, pero estánse abrindo portas. Hay muchos espumosos que están muy de moda, lo que pasa es que quizá de gamas de menor precio, como Lambrusco, etcétera, ¿no? Pero el mercado de espumosos es un mercado creciente y ahí hay un nicho de mercado para productos como el nuestro también, aunque quizá en menor escala que otros, pero... Nestes intres, o principal mercado dos escumosos Rías Baixas é o galego, aínda que tamén se destina unha porción ao nacional e incluso algunha adega está cos seus escumosos en exportación. En calquera caso, asegura Juan Gil, o tirón comercial destas elaboracións está a facer que cada vez máis produtores se suban ao tren, impulsados tamén polo tirón de marca e imaxe. De hecho, hay bodegas que se están incorporando precisamente buscando esa salida comercial y además una salida promocional también, porque es un producto que es atractivo, llama la atención y da notoriedad a la denominación de origen. Todas estas cuestións que afectan os escumosos dende procesos técnicos de elaboración ata funcionamento comercial e visos de futuro debateránse en Cambados no marco das xornadas sobre escumosos organizada este venres pola Estación de Viticultura e Enoloxía de Galicia, a EVEGA, un ciclo de conferencias no Salón Peña a cargo de expertos na materia. Traemos a Joan Miguel Canalbos, un técnico da Universidade Rovira e Virgili, que nos falará sobre as características do cava, a Jorge Sousa Pires, un técnico de viños escumosos en Portugal, a doña Laura Montero Rodil, que nos disertará sobre as características do champán, e por fin, quizás a parte máis importante para nós como galegos, que sería o relato das experiencias e perspectivas de futuro por parte de dúas adegueiras de aquí de Galicia, non? Unha delas María Sineiro Fontela, da adega Lagar de Besada, de aquí das Rías Baixas, e outra Cristina Murga Macías, da adega Fragamoura de Valdeorras. O interese que esperta o mundo dos escumosos pode verse na elevada demanda de prazas coa que contou esta xornada formativa. A EVEGA doita ofrecer sobre 90. Nesta ocasión tiveron que pechar o límite en 200 por cuestións de organización. A verdade é que xa estamos chegando aos 200 inscritos, aí se pechará xa o tope, o número límite de inscripcións, porque, bueno, xa as instalacións e a coordinación para este evento, pois, bueno, xa entra nunha fase que nos iba a complicar moito, pois, esta coordinación. Esta cita formativa completarase o próximo domingo coa celebración dunha xornada de maridaxe entre ostras e escumosos. Será a partir das 12 da mañá, tamén no Salón Peña, e a entrada é de balde, aínda que se precisa a inscripción.
A xornada de maridaxe entre ostras e escumosos cumpre este ano a súa terceira edición coa participación de 6 adegas adscritas á denominación de orixe Rías Baixas. O potencial que presentan estes viños con burbullas quedará patente na cita ao estar presentes algunhas das primeiras marcas que saíron ao mercado co selo da DO, pero tamén novas elaboracións que se presentarán nesta cita. E o caso de Martín Kodax, que presentará o seu Alba Martín Escumoso, ou Adegas Eidosela, que traerá como novidade un escumoso tinto. Presentaremos por primeira vez o noso espumoso, que é Alba Martín Espumoso, un albariño 100%, elaborado mediante o método de Champenois, e que está elaborado tamén a través de a raíz dunha vendimia seleccionada. Nos o primeiro que elaboramos fai 2 anos foi un Extra Brut, que está aquí presente. O ano pasado xa ampliamos un pouco a gama e elaboramos un Brunature, e este ano presentamos o noso tinto. Digo tinto porque está elaborado con variedades autóctonas galegas, tintas. Está elaborado con sousón, prancellao, caíño e algo de espadeiro. Pero para que conseguir este color único que se lle fixo foi un lixeiro sangrado e fermentouse para que o viño final tivese este color. Non será a única experiencia tinta que se poderá saborear este domingo no Salón Peña. Tamén Señorío de Rubiós fará unha aposta forte por un escumoso que está pendente de poder ser amparado por Rías Baixas. Tenemos un tinto fuera de DO y este año lo hemos mandado a cata a ver si consigue pasar cata con las 7 variedades tintas autóctonas. Va a tener dificultades porque digamos que nosotros le hemos mandado con toda la capa que tiene un condado tinto, entonces esperemos que pase, pero no lo sabemos. Tiene 24 meses de fermentación en botella, lo cual sería un producto digamos que novedoso y muy bueno, pero bueno, estamos en aras de ver si lo podemos sacar o no. A experimentación e investigación está a marcar o camiño dos escumosos en Rías Baixas, unha vía que amosa o gran potencial que as adegas ven neste produto para diversificar a súa oferta e para captar novos consumidores. Cada vez es un vino que tiene mayor aceptación, que ya hay un pequeño punto de dedicación en esta denominación para los espumosos, cada día somos más, seguimos elaborando el mismo que hace 2 años, pero con la experiencia de tener mayores fermentaciones y también con la experiencia de que la aceptación es mayor. Este año mayores lo que presentaremos es una elaboración que lleva más tiempo en rima, jugando con el trabajo de Elías y el tiempo, básicamente. A día de hoxe estamos elaborando un Brut, método tradicional, igual que a maioría deles. Estes 3 anos o que estamos variando un pouco é o tempo que está o viño en rima. Viños de calidade que estarán acompañados de mariscos exquisitos da ría, ostras de Cambados. Cambados é o maior produtor e comercializador de ostras de toda España. Por lo tanto, pues bueno, 2 produtos que maridan perfectamente e 2 produtos que ademais queremos que se consuman ampliamente durante este Nadal. Nada máis. Este martes a revista La Alacena Roja vestiuse de gala para soprar a súa primeira candea de cumpleanos. Hai agora un ano, en decembro do 2013, saía ao prelo o seu primeiro número. Dende entón levan publicados 6, a periodicidade é cada 2 meses. 6 revistas nas que se promoven os sectores gastronómico, enolóxico e turístico. Queremos agradecer a toda la gente, a todas las empresas, a todos los profesionales que durante este año estuvieron con nosotros. De nuestra parte solamente ponemos honestidad, ¿no? Es lo que podemos poner. La profesionalidad, la pizca de profesionalidad que podemos poner, realmente la aprendemos de todos vosotros. Y básicamente un agradecimiento muy especial a gente que desde el primer momento colaboró con nosotros, ¿no? Máis de 100 persoas procedentes do eido turístico, gastronómico e hosteleiro estiveron acompañando os creadores de La Alacena Roja nesta data tan especial. Data na que aproveitaron tamén para entregar os premios aos mellores de 2014 nas categorías do comer, do beber e do viaxar. Os agraciados foron Pesca de Rías, a marca de calidade dos produtos da pesca artesanal no eido do comer. O barista dobre campeón de Galicia, Guillermo González, venceu na categoría do beber e na de viaxar a distinción recaeu no Camiño dos Faros, unha iniciativa posta en marcha por un grupo de sendeiristas entre Malpica e Fisterra. Salientar que nesta categoría tamén figuraban como aspirantes a Mancomunidade Arousa Norte, Guimatur, a Ruta Conserveira ou Turismo de Sanxenxo. Los que finalmente se llevan estos premios lo hacen porque esto se produce a consecuencia de una votación que hemos hecho en nuestra web. O sea, esto no lo hemos digitado
ni lo hemos hecho a dedo, ni mucho menos. Han sido precisamente los más de 500 personas que votaron y que decidieron en qué rubro, en qué categoría merecía llevarse esta distinción, ¿no? La Alacena Roja, que tamén ten o seu complemento web, distribúese directamente entre os profesionais dos sectores e tamén se pode adquirir nas tendas de delicatessen das cidades de Galicia. Fíxate ben neste produto, vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. O saber da tradición. O esforzo do día a día. E a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos viños de Galicia. Porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. Tempo para repasar outras novas do sector. Imos coas breves. O 1 de xaneiro do 2016 entrará en vigor o novo sistema de autorizacións de plantación de viñedos que establece unha nova fórmula que substitúe o actual réxime de dereitos de plantación. A partir desa data só se poderán plantar viñedos con autorizacións gobernamentais e esas autorizacións, a diferenza dos dereitos, non serán transferibles. Os permisos poderán obterse mediante a conversión dos dereitos de plantación en poder do agricultor a 31 de decembro do 2015, a través tamén do arranque dun viñedo ou pola concesión dun copo de superficie de viñedo para realizar novas plantacións que se ofertará anualmente. O Goberno pretende que o servizo para solicitar a conversión de dereitos de plantación en autorizacións se abra o 15 de setembro do próximo ano e se manteña operativo ata o 2020. Tamén planteou unha proposta de Real Decreto na que se regula esta materia, que se prevé tramitar de xeito urxente para que o sector coñeza con antelación os prazos e poida planificarse. O próximo luns, unha delegación de 15 empresarios chineses visitarán as Rías Baixas para coñecer a produción de viño albariño e de aceite de camelia. Están especialmente interesados na compra de grandes volumes destes produtos, polo que a xenda incluirá visitas a adegas da denominación de orixe en Rías Baixas e unha á Estación Fitopatolóxica do Areiro. Encabezará a delegación Xiaowu Huang, un dos homes máis ricos do mundo, segundo a lista Forbes, e propietario do grupo Sinomaster, con empresas do sector agrario, o turismo, as telecomunicacións e o sector inmobiliario. O Concello de Meis organiza para finais de mes un curso de poda que se impartirá no Centro Multiusos de Mosteiro. Constará dunha xornada teórica que se impartirá o día 26 ás 9 da noite e outra práctica que terá lugar o día seguinte nunha finca do municipio. Os interesados en anotarse poden inscribirse ou informarse nas oficinas do Concello. O custe da matrícula é de 10 euros por persoa. Aquí remata por hoxe o noso tempo de orixe e calidade. Lembren que volvemos o próximo xoves con moitas máis novas reportaxes sobre o mundo da viticultura e da enoloxía. Ata entón, sexan moi felices. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As Rías Baixas.
Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Se non boto Fertimón, perdo traballo e produción. Ramoncín, non te pases co purín! A modo! A miña terra abono como Dios manda. Complemento o purín con Fertimón e teño a mellor produción. E recorda, coas fórmulas específicas Fertimón, aforras cartos e abonas mellor. Este ano, Ramón, dalle Fertimón. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. O saber da tradición. O esforzo do día a día. E a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos viños de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño.